Para o ano que ven, celébrase a mostra do encaixe de Camariñas, de tradición milenaria e escaparate mundial, onde se mestura a ilusión, a artesanía, moda e vanguarda. Na cal queremos facervos partícipes deste evento, no que mostramos ao mundo a nosa cultura, a nosa tradición. É unha das pasarelas máis importantes na que teño o orgullo de participar. Entre todos imos facer a mellor mostra de todos os tempos para que celebrar o seu 30 aniversario. Estou creando algo único, algo especial para todos vós, onde a masia, as emocións e os sentimentos únense para formar parte da miña nova colección. Gustaríame que nos acompañarades nesta próxima edición. Vémonos na 30 mostra do encaixe de Camariñas. Como non, donde nace o encaixe.